O galego é unha lingua que está no mundo e forma parte das linguas de orixe latina. Hoxe imos ver como se comportan cando a palabra latina empeza por PL. Supoñamos as palabras plenum ou pluviam. Plenum, en italiano é pieno, en francés plein, en catalán ple, en castelán lleno, en galego cheo e en portugués cheio. Estas evolucións son sistemáticas, de xeito que do latín pluviam teremos pioggia en italiano, pluie en francés, pluja en catalán, lluvia en castelán, chuvia e choiva en galego. Na costa, de Bueu cara ao sur, podemos oír chuva, e en portugués é chuva. Como se ve, o PL inicial latino transfórmase en galego en che. Tamén en portugués, aínda que só nas proximidades de Galicia se pronuncia como en galego. Na maior parte de Portugal pronúnciase como o noso xe, xuba. Isto explica que do latín plana teñamos en galego chá, vila chá ou terra chá, pero que en diferentes lugares de fala castelá teñamos tierra llana, llanos ou llanura, mentres no ámbito do catalán teñamos Castelló de la Plana. A regra é tan simple que calquera entende que o topónimo Os Chaos, da Moeiro, por exemplo, ven sendo o mesmo que Los Llanos da illa de La Palma, Le Plaine, no Canadá francófono, ou I Piani en Italia. Moitas veces, en Galicia, unha chan é un terreo plano que hai nunha altura. Noutras ocasións, habemos ver que o che inicial galego non sempre ven dun PL inicial latino. Ese é o caso de chousa ou chouza, de chave ou de chorente e chorén. Pero aínda aí imos ver que o comportamento das outras linguas romances é tamén sistemático. Estes exemplos farannos ver, como nun microscopio, por que dicimos que a nosa lingua é filla do latín e irmá do italiano, do francés, do catalán, do castelán e outras. E por que a proximidade co portugués é tan intensa. O galego é unha maneira orixinal de sermos latinos. Ben falado. As castañas danse nos Coceneiro. Tíranche delas cando fas anos. Orellas. Os froitos do pexegueiro son os Pexegos. Ves como sabes? Xa viron que cando unha palabra latina empeza por PL, en galego pode empezar por che. Do latín plenum temos cheo, cheo de frío, cheo de medo. Pero unha chea pode ser unha comida moi abundante, pode ser unha enchente dun río ou pode ser unha preamar. Din os mariñeiros que cheas de xaneiro, redes ao fumeiro. E por qué? Pois porque as cheas de xaneiro son mareas vivas e o mar retírase tanto que chega a baixar 4 metros e deixa as penas en seco. O peixe escamállase, é dicir, dispérsase, e polo tanto non se colle peixe. Os mariñeiros acaban collendo as redes e levándoas a casa a secar. Por eso, cheas de xaneiro, redes ao fumeiro. Pero se non son mariñeiras, porque non se colle peixe, son en cambio marisqueiras, porque ao baixar tanto o mar, deixa á vista a meixa e percebe que nunca foi collido. Cheas de xaneiro, redes ao fumeiro. Do latín plenam, chea. Abur.